Damos paso aos deportes. Ana Peleteiro e Iván Parada, gañadores absolutos da 12ª gala do Deporte de Ribeira. A gala do Deporte de Ribeira alcanzou a súa 13ª edición nun auditorio no que se quiso distinguir os mellores deportistas, clubs, entidades e colaboradores da tempada 2017. Nesta ocasión, os vencedores absolutos foron a triplista Ana Peleteiro, sétima no Campeonato do Mundo e vencedora no Campeonato de España Absoluto, e Iván Parada Novo, do Club Kempo Barbanza, que vestindo o uniforme da selección española foi campeón do mundo IKF en catas con armas e subcampeón en catas mans baldeiras, entre outros méritos. Unha vez máis, Naturales por Videlgui repetiu como mellor club cun balance de 191 medallas en campeonatos autonómicos, 136 en campeonatos nacionais e 16 en campeonatos internacionais. O ato comezou coa entrega do premio ao mellor equipo de competición, o equipo absoluto feminino do Club Remo Náutico Ribeira. Como mellor técnico resultou Juan Luis Martínez Queiruga, adestrador do Natural Sport. O mellor deportista con discapacidade foi un ano máis o campeón mundial de parataekwondo, Alex Vidal, do Natural Sport. Como mellor deportista feminina, sub-18 venceu Alba Martínez Parada, do Club Natación Ribeira, mentres que Jorge González Mariño, do mesmo equipo, fíxose co galardón en sub-18 masculino. Ademais das distincións nestas 8 categorías, houbo 3 mencións especiais para Miguel Pérez pola promoción do Kempo. Unha das cousas máis grandes é o respeto hacia todos. Después trabajamos mucho la defensa personal. Ahora, tal como está todo esto, para las chicas, sobre todo las mujeres, para aprender a defenderse. Y bueno, competición, mucha competición. Eso es lo que más hacemos ahora mismo. Para Asociación Ámbar, por la organización de la carrera de la diversidad. Na que estamos, pues, implicadas un montón de personas da asociación do mismo concello, porque tamén colabora moito neste tipo de actividad. Temos voluntarios, temos aquí un voluntario que está acompañándonos, que se chama Abraham. Hola, Abraham, ¿dónde estás? Sauda. Sauda ao fondo norte, por favor, Abraham. Bueno, pues... Abraham é un voluntario que nos enseñou todos enredos que ten unha carreira deste calibre, porque a verdade poñela a andar foi custoso, levounos bastante tempo e bastante recursos facer que entender as persoas, a sociedade en general, que é unha carreira importante, que a carreira aparte, independientemente da carreira, levaba unha mensaxe. Que o máis importante. E para Francisco Sieira, do Carreira, Club de Fútbol, pola promoción do fútbol. Agradecer este detalle que tiveron comigo e quero facer partícipes a directiva do Carreira, así como tamén quero que se sintan todos en posesión, prefiero todos os presidentes e directivos de todos os clubes que hai en Ribeira, que gracias á súa labor están os Ribeira, pode competir e está á altura de todos os, digamos, pueblos. Ademais, quisera decirle, señor alcalde, corporación, que poden sentirse moi orgullosos por os resultados que están dando. É o fruto do interés que poñe un pouco polo deporte. Gracias a eles, Ribeira é conocido e ten por os deportistas que ten tantos e tan bons, a nivel mundial incluso, e fan que todos se acorden de Ribeira como unha cidade de deporte. O alcalde Manuel Ruiz destacou a natureza deportiva das xentes de Ribeira. Están, lóxicamente, pois os deportistas. Eu creo que Ribeira non só ten unha gran canteira de deportistas, sino deportistas no que un se pode fijar se realmente quer destacar no mundo do deporte. Deporte faise en todos lados, pratícase absolutamente en todos lados. Se un destaca é porque ten que ter algo máis sobre os demais. Seguramente algúns teñen ese talento natural, pero seguramente tamén detrás de ese talento natural hai traballo, traballo e máis traballo. E seguramente o que máis traballa, máis éxitos vai a ter. Así que eu conmino a todos estes familiares do deporte, a os que conformades a familia do deporte, a seguir por ese camiño.
A mí de verdad que me enche de orgullo. Me enche de orgullo porque tenemos deportes de todo tipo. E quero felicitar a algún deles sinceramente, inda que hoxe non levaran o primer premio, por decirlo así, seguramente o van a levar, porque hai deportes nos que durante moitos anos non fomos capaces de intentar, non de intentar, sino de consolidar un proxecto. Deportes como un sitio no que en Ribeira presumimos de ser o primer porto pesqueiro de baixura de Europa, presumimos de que o mar é a nosa vida e, sin embargo, non éramos capaces de consolidar un proxecto en un deporte tan tradicional e galego como é o remo. Polo tanto, eu síntome moi orgulloso, pois de que tamén xa hoxe en día podamos estar falando de auga, pero non só de esa auga da piscina da Fieiteira, sino tamén do traballo que se está a facer para que o nombre de Ribeira e os seus deportistas podan competir tamén por outros mares. A gala dunha hora de duración estivo conducida por Terio Carrera e contou coa participación de alumnos do Colexio Galaxia, que ofreceron dúas parodias do deporte, unha sobre natación sincronizada e outra emulando unha jaca de rugby.